Pois temos aquí os mandilóns que están de ultimísima moda, desfilando en París. París, presentación da colección Primavera-Verán 2026 de Miu Miu, marca da firma de luxo Prada. Eu nunca pensei de que se iban vender as batas das nosas abuelas e das nosas madres e nosas así. E agora como resulta, desde que salieron na pasarela de París, hai moitas chicas que apoien, pois eu creo que ao final van a levar á playa. Para estar na casa en plan fresquita de verano, como solo con esto, así sobre todo no verano. Este é ideal solo para poñer así sola, sin necesidade de nada máis, como xa hai máis longa, máis curta. Eu penso de que, co mellor, poñas para poñer encima do biquíni para andar paseándose por a playa. Quen os compra? Pois mulleres de todas as idades. Isto é algo, hoxe en día. Despois do da pasarela é que che preguntaban por Instagram, que se preguntaban se tiña batas gallegas. Eu a semana pasada me pidieron por internet e mandei unha a Valencia. Díxome que era unha bata como as que salieron na pasarela en París. E díxome que era unha chica delgadita, que era baixiña tamén, e díxome como a quería, e eu fixenlle e mandeilla. Bueno, isto é un boom por culpa de que saliu na pasarela, solamente agora isto é, mentres non se olviden de que saliu na pasarela. Elvita leva case 30 anos ca súa mercería na Coruña. E eu agora fago as que poden abrochar para o dereito ou para a esquerda, porque hai xente de que é zurda. Unha peza de labor convertida en obxecto de luxo. É un produto que aquí nas aldeas véndese moi ben. Ana leva case 20 anos ca súa mercería en Lestedo, concello de Boqueixón. As aboas, sobre todo en oscuro, lévano así máis escuro, que máis sufridiño. Vendío máis para xente maior, para xente, para señoras maiores. Agora non, agora xa vai para todas as idades. Cada vez máis xóvenes, porque a verdade é super práctico, incluso para chegar a casa e non querer cambiarse de roupa, pois isto por encima non te manchas. Obxecto de luxo últimamente sí, pero sempre peza de traballo, peza de fogar. Pois eu vendín para regalos de Navidad moitas abuelas que ya querían regalar a neta ou a filla, así para regalos eu vendínas en Navidad. Con azul, facendo un pouco referencia tamén á bandera de Galicia, que haxa algunha azul e blanca. Unha vez venche preguntar por unha bata de andar por casa, outra vez dicenche que é un mandilón e outras veces dicenche que é un babe. Bueno, mandilón de cruzar, ao final é un mandilón de cruzar, unha bata de cruzar. Entonces, tens que entender por todo o que che piden, porque total é sempre referido á mesma cousa. A bata da abuela, eso xa descarado, a bata da abuela, sí. A muller no rural galego é unha superheroína. É unha maravilla que o reflexen nun mural. Maravilla. As nosas aboas, con mandilo sin heroínas, superheroínas. O que traballaron, se o temos que facernos agora, danos a risa. O superpoder de coidar, un auténtico luxo. Um duende sem querer.